estamos aquí a Xunta Socialista de Ourense para denunciar os comentarios misóxinos do tiktoker Naimita Rechi que fixo nunha entrevista nestes días pasados donde decía que non facía uso do condón cando mantiña as relacións sexuais cas súas amizades ou parellas cando facía estes actos nunha entrevista que consideramos ademais de misóxina machista, eso era. Queremos condenar por a parte da nosa organización estes comentarios e recalcar que fai falta unha educación sexual desde os máis cativos para que sepa que só si é si que ademais para a protección non só se prevén os embarazos, senón que tamén se prevén as enfermidades de transmisión sexual.